O pasado 11 de setembro recibimos a visita do biólogo de Proxecto Ríos, quen realizou análisis biolóxico e físico-químico na zona do Bordocedo. Os resultados foron moi satisfactorios, o río está en bo estado de saúde. Durante a inspección, atopouse a lagartixa revilarga, especie autóctona en perigo de extinción, así como larvas de diferentes insectos, unha sinal da biodiversidade presente na contorna. O domingo 21 celebrouse o Día da Limpeza Simultánea dos Ríos, que este ano estivo marcado por intensas chuvias. Aínda así, un grupo de 7 voluntarios revisamos o río dos Frades, no primeiro ponte da estrada que une o Mosteiro con Mugardos, e comprobamos que a cantidade de lixo era menor que en anos anteriores. Credes que será visible o impacto do noso traballo? Tamén inspeccionamos as zonas limpas o ano pasado, nas inmediacións do mosteiro e a antiga mina, e a pesar das fortes chuvias, o caudal de auga era escaso e a vexetación predominante era natural. Contentos coa nosa labor, continuaremos revisando o traballado e avanzaremos cara á desembocadura, aínda dentro do concello de Ares. O proxecto é continuar en colaboración co concello de Mugardos, ata chegar á súa fermosa desembocadura. Seguiremos coidándoos.